Un conto María para pequenos, para pequerrechos. Para pequenos y para pequenos que lles guste a música. Si non lles gusta tamén, igual lles pode gustar a historia, aínda que non lles guste a claro, música. Pero que che di Pero que bueno, non se inician na música gracias a unha gracias vaca, a Sofía. A Sofía, unha vaca moi moi a musical. Vaca namorada da música. Bueno, pois este libriño é unha historia moi interesante porque Sofía vive nunha aldea e ela gustalle moito a música. Entón, polas tardes dedícase a dar concertos para os seus veciños, para a súa familia, pero para ela iso non é suficiente. E entón un día ve anunciado un concurso de música e di eu quero ir. Quere ir, entón chega á cidade e di a miña máxima ilusión é tocar pois nunha orquesta, nun grupo que sexa. E vai tentando entrar en distintas orquestas, pero por un ou outro motivo non consigue entrar. E terá non que deixar aí. Solista ou atopar algún no, amigo. No, malo, será que non atope algo, pero bueno. Ademais, o libro ven acompañado por un CD que trae música, digamos que... A música que interpreta Sofía, o que intenta música, interpretar Sofía. Gustan as ilustracións, moito. O formato do libro, traducción. A historia... E sobre todo eso que gústame tamén que os contos veñan acompañados do CD. Bueno, pois tamén sobre todo trae cando hai música. Unha mensaxe desas que sempre nos gusta ah, que quede algo de pouso. Pois entón vamos a recomendar para os pequerrechos da casa e tamén que o lean os maiores que acompañen sí. os nenos a Sofía, a vaca namorada da música. Porque non só é unha historia bonita, senón que tamén acompañamos da música que é fundamental na vida e tamén acostumar aos máis pequenos a que escoiten estas cancións que seguro que son moi bonitas. Eu non as escoitei, pero agora, cando rematemos, vamos poner o CD. Pois xa saben, por máis pequenos da casa, vamos hoxe con música coa vaca Sofía.